ben baixo, veta de pouquiño, pra que non desperte o noso ruliño, o noso ruliño, o noso ruliño, fala de ben baixo, Radio Filispín. Contrainformativos. Información de última hora en Ferrol. O Concello decidiu que este ano non toca colaborar coa tradicional ruada do apalpador. Surxe a polémica na cidade departamental. O Concello de Ferrol decide prescindir da tradicional ruada do apalpador na programación do Nadal. En palabras do concelleiro de festas, Arán López, non nos gusta e non lo queremos. A decisión xerou sorpresa e indignación. Como que sen ruada? Entón o apalpador non vai vir este Natal? Na ruada o apalpador dache saquiñas das lamonadas, non como na cabalgata de reis, que os tiran e os colle todos a señora do Paraugas. Eu quero o apalpador. Eu tamén. Que leva anos enchendo as rúas de música, ilusión e tradición. Xa estamos como sempre. Haberá que esperar a resposta. Nada que sexa galego lles vale. Saber se este ano o bello Que va a entrar? O Mar Montes de Papá Noel? Ainda va a entrar o Roberto Vilar. Bueno. Non estou paixón o apalpador, non temos que secuestrar a Papá Noel. E o capuñocito tampouco. Tranquilas, crianciñas. Grazas a Artabria haberá ruada. Vémonos o 23 de decembro en Ferrol.